Ola, moi boas, soy Xosé Antonio Touriñán e quero que vexades comigo o traballo que realiza a Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia para a inclusión educativa da infancia xorda en colexios como este. Así que, veña, acompañademe. A Faxpaga é unha ONG galega que ofrece diferentes servizos gratuitos tanto a persoas xordas como a persoas sordocegas e tamén ás súas familias. Unha educación adaptada ás súas necesidades é imprescindible para que as nenas e os nenos xordos poidan desenvolver todo o seu potencial na idade adulta. Sen embargo, a discapacidade auditiva é unha discapacidade invisible e as dificultades, ás veces, non son fáciles de detectar. Por exemplo, se levan audífonos ou implantes cocleares, estes melloran a resposta ao estímulo auditivo, pero non reemplazan ao 100% unha audición normal, porque en moitos casos os nenos seguen atopando dificultades para procesar a información que reciben. Noutras palabras, poden chegar a oír, pero cóstalles entender o que escoitan. Esta barreira na comunicación tan sutil e complicada de detectar non só dificulta o seu acceso á información, senón que tamén a súa socialización, o que ten como consecuencia altas tasas de fracaso escolar e de aillamento social. Para evitalo, a aprendizaxe da lingua de signos en idades temperadas é clave. Contar con ela mentras se traballa en paralelo coa comunicación en lingua oral dalles aos peques xordos todas as ferramentas posibles para potenciar o seu desenvolvemento e evitar así a privación lingüística. Facelo posible require dunha adaptación do entorno e por iso o equipo de profesionales da Faxpaga non só intervén directamente cos menores xordos, senón que tamén realiza talleres e formacións coas súas familias, que na maioría dos casos son oíntes, e tamén cos seus centros educativos. Centros como este colexio rural, no que ensinan lingua de signos ás compañeiras e aos compañeiros da aula. Fano os especialistas en lingua de signos, que son as persoas xordas nativas capacitadas para ensinar o idioma e que, ademais, son un modelo de referencia co que o menor xordo se pode identificar. Coas clases de lingua de signos na aula non só se contribúe ao desenvolvemento lingüístico dos menores xordos e do seu entorno escolar, senón que se potencia tamén a inclusión e a participación das persoas xordas. Nesta mesma liña, a Faxpaga organiza tamén o concurso Cantamos coas mans, un concurso que leva xa 8 edicións e no que xa teñen participado máis de 100 centros de toda Galicia. O futuro da infancia xorda comeza cunha educación verdadeiramente inclusiva. Por eso, impulsar proxectos como este da Faxpaga é tan importante, para que poidan seguir adiante atendendo a todas as nenas e nenos xordos que o precisen. Sigamos dándolles o noso apoio.